Bos días, galegos. Aquí, sempre en Galicia. Audición radial ao servizo do arte e da cultura do povo galego que dende o 3 de setembro de 1950 é transmitida todos os domingos. Que tal, amigos? Moi bons días, benvidos unha vez máis a Sempre en Galicia, e neste mes de Santiago, mes de Galicia, mes da patria galega. Temos 7 grados de temperatura, fai un pouquiño de frío, pero parece ser que o tempo vai a ir mellorando pouco a pouco durante esta semana. En Galicia sí que teñen bo tempo, 22 grados de temperatura e subindo. Moita calor en Galicia. Bueno, pois así, con Ana ao meu lado, vamos a empezar este programa que é un dos máis da nosa terra. Dende o primeiro día da súa fundación, unha das grandes prioridades do Patronato da Cultura Galega de Montevideo foi a defensa a ultranza da nosa cultura como ben natural da nosa identidade. Tiña para sí esa institución o mes de Galicia como signo propio de reconocemento, conmemorar o gran día de Galicia. Como agosto había de facer referencia á liberdade e aos mártires da nosa terra. Sin embargo, diante das fermosas e notables actividades e actos, figura como unha preferencia o eterno recordo de tantos galegos mortos lonxe da terra. Triste epopeya. Entre 1885 e 1950, máis de 900.000 galegos marcharon de Galicia en busca de algo que non fora nada. Homes e mulleres, familias enteiras que se partían en anacos, destrozadas, mancadas. Voces que estuveron sempre caladas porque nadie se acordaba deles. Sin embargo, o noso patronato, en chegando o mes da nosa patria, quixo furar ese silencio preguntándose que é un pobo sin memoria. Era consciente de que había ausenzas graves, xentes que deixaron en América o esforzo, pero tamén a xenerosidade, a humildade e a honradez. Galegos que tiñan un valor universal, porque, amigos, estamos falando de un país difícil, desa xente que viña dun país sin nome. Dicía Víctor Luis Molinari, la Galicia migrante es un mundo sin límites. É certo. Por iso no día de hoxe, tan só dentro dunhas horas, levarase a cabo no Cemiterio Central un homenaxe aos galegos mortos aquí en este país. Corolario de flores ao pé de un cruceiro galego traído a estas terras dende Masí de Ourense polos irmáns Luís e José Fernández Vermella. Como un impulso emocional da terra lonxana. De homes e mulleres que encontraron en Uruguai
o porvir, a tranquilidade económica e social que merecían. Homes e mulleres con estímulo e a chama viva de esperanza de regresar a esa luz oculta no chan do amor nativo. Escribía o escritor Ramos Villamil en dotas palabras: Galicia nos ha enseñado la alegría, el esfuerzo común, el culto al trabajo. El hombre gallego no solo posee la dureza y la sobriedad de una raza templada en el esfuerzo. Galicia es también un ejemplo de amor a la libertad, siempre con la fe puesta en el hombre. Hoxe, pois, amigos, ás 11 desta mañán, diante dese museo funerario do centro do Cementerio Central, morada definitiva de tantos galegos, o patronato honra a súa memoria. Lamentablemente, o mal tempo e o frío merman a asistencia de persoas que se achegan ao pé da cruz de pedra que tanto nos representa. Reparemos, pois, ese molde. Recordemos que eses seres humanos, cando deixaron de acordarse de nós, acheguémonos a honrar a tantos galegos que deixaron non só o esforzo, senón tamén o cariño, a ilusión e a vida en esta terra. Non podemos facer memoria se temos olvido. Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, férulas y ortesis, miembro superior e inferior. Bergantiños tiene los técnicos más especializados para atenderlos en sus flamantes consultorios. Bergantiños, Chanay Joaquín de Salterain, teléfono 2400-2739. Hola, desde Cucha te queremos invitar a que formes parte de nuestra comunidad en YouTube. Cucha TV es nuestro canal de comunicación
que te hará conocer de primera mano todas las novedades de tu compañía amiga. Suscríbete y hacé como miles de uruguayos que ya integran la gran familia de Cucha TV. Cucha, siempre iremos contigo. Amigos, vostedes saben que o pasado 7 de xuño conmemorouse o 62 aniversario do Patronato da Cultura Galega. Nese intre, nos postres, foi entregada a vieira de pata a señora Celia García, a nosa querida Chela. Todos a conocemos os que recorremos o patronato, vendo a subir as escaleiriñas co seu bastón á dereita e dando o brazo a Lito, o seu compañeiro de vida. Unha muller entrañable, unha muller que merecía iso e moito máis. Ela, durante moitos anos, foi a organizadora do obradoiro de historia do noso patronato. Témola hoxe ao teléfono. Chela, moi bons días. Moi vos nos Deus porque o frío é atroz. Chela, como che caeu esta vieira de prata? Bueno, estupendamente, agradecí muchísimo porque en realidad hay tanta gente, tanta en el patronato que merece agradecimiento. Tú lo sabes bien, que colaboran en lo que pueden y como pueden y para que nuestra obra siga adelante. Así que, bueno, me pareció que le dije incluso, no gaste, con un diploma alcanza, pero bueno, fue muy conmovedor, muy bonito. Estuvo la, bueno, tú lo sabes, estuvo la cónsul general, la delegada de la Junta, estaba... lo pasamos muy bien, con mucha música, con mucha alegría, con mucho... Así que fue muy hermoso. Y mi marido y mi hija mayor, muy rondos allí, todo también en primera fila, mirando cómo yo recibía mi presencia. Sabes que es muy bonita, además, el diseño, de muy buen gusto, el objeto en sí. Así que bueno, lo pasamos muy bien. Y ayer tuvimos fiesta también en acá. Tuvimos una caimada estupenda. Bueno, dime, ¿qué más? Chela, como nace o teu entusiasmo pola historia de Galicia? ¿Cómo me interesé? Es eso lo que me preguntas, porque no te oigo bien. Mira, a mi madre falaba muy galego, ¿sí? Y a mi papá me parecía bien porque él era asturiano, pero de una parte del Ayuntamiento del Franco. Allí falan un galego, no es como de Santiago de Compostela, que es donde nació un Miñanay, pero me parecía muy bien que falaran un galego. Y mamá siempre me hacía notar que lo que se oía era época franquista, ¿no? Yo tengo 84 años, así que cuando yo era niña estaba el señor en pleno momento de su auge, ¿no? Por lo menos de su poder. Y la mamá me hacía notar que tal cosa no era así como se decía, que los gallegos tenían toda una literatura, que había los reyes, había los famosos, bueno, no sé, no eran famosos aquí, que había reyes, y efectivamente, ¿no? Por ejemplo,
Alfonso VI hablaba gallego en la corte, no hablaba gallego en la corte, ahí ya que estaba era o rey de Castella, como dicen los libros. Es muy curioso la forma en que planteaban siempre que determinados reyes eran reyes de Castilla, pero a ver, eran reyes de Castilla, de León y de Galicia. Alfonso VI le dio a su hija Urraca, como quien regala, ¿no?, un terrenito, le dio para el derecho a ser reina de Galicia. Fue, si tú lo piensas y lo buscas hasta el Google, prácticamente fue la primera reina que tuvo, reina mujer que tuvo Europa. Entonces, mamá me cantaba alguna de esas cosas, me cantaba el gallego, y siempre comentábamos todo con Nelson Regueiro, que tú te lembras, ¿no?, de foi o noso presidente moitos anos en el patronato. Y también tenía una parte de mucha cultura, y sabía mucho sobre, bueno, él había nacido en Santiago de Compostela. Y siempre agradeció, y lo dijo un día en el patronato, que fue gracias a mi madre que él pudo venir y luego traerse toda la familia para acá, ¿no? Entonces me ocurría con mi primo, aunque era un primo lejano, ¿no?, esos parentescos de España. Una vez él me explicó por dónde venía todo el asunto, además era ahijado afiliado de Domingo. Entonces, bueno, el caso es que era mayor que yo, acaba de morir hace poco, me traía libros y cosas, y fue la forma en que me fui interesando. Y bueno, cuando nos quedamos sin aquella estupenda profesora que teníamos, que murió muy joven, que estaba en el Obradoiro, Carmilla Lorenzo me pidió si yo podía hacerme cargo. Yo pensé que sería tal vez transitoriamente. Y bueno, le dije que sí, que como claro, con mucho gusto, que yo todo lo que pudiera para el patronato, ¿no? Claro. Y así, mira, como dixeches ti. Bueno, vamos. Chela, tense falado, tense dito que dentro da historia de Galicia caben moitas historias. Cal é o que, a parte da historia de Galicia que máis che entusiasma? Bueno, como no sé si sabes, yo en realidad mi formación en humanidades acá en Montevideo, ¿no? Mi formación en humanidades fue lingüística, ¿no? Y lo que me gustó muchísimo fue en el siglo XII y en el siglo XIII, todo el mundo, y además se sabe, Alfonso X escribió las cantigas a la Virgen María en galaico portugués. Entonces, cuando hubo que elegir en qué lenguas romances íbamos a hacer más hincapié, bueno, había gente que elegía italiano y normalmente se elegía italiano y francés. Pero yo elegí francés y galaico portugués. Y la verdad que toda todo ese lo dice incluso Menéndez Pidal, que era muy castellanista, ¿no? Nos escribió, entre otras cosas, para torturar a los estudiantes,
la historia de la lengua castellana, pero él tiene un libro que puede encontrarse todavía, bueno, en la biblioteca, por supuesto, porque es un clásico, ¿no? Sobre la poesía, sobre la poesía que se escribía y que se leía en Galicia, en Galicia y en toda España, ¿no? Y él empieza su libro diciendo que como era muy sabido, pero acá no, por supuesto no se sabía, que el marqués de Santillana, muy castellano él, le escribe al condestable. El condestable era como un primer ministro, ¿no?, de Portugal, y le dice que claro, él ya está, para decirlo más adelante, ¿no?, y le dice que en la casa de su abuela había cuando era un libro, era aquellos libros que había que leer o sentado o parado o de pie, pero en un atril, porque eran aquellas cosas enormes, ¿no? Entonces que había que tenía prácticamente todo, y empieza a nombrar todos los poetas y él dice que si se escribía, claro, si se escribía épica, sí, se escribía en castellano, pero como el castellano era tan duro, si se escribía, fueran andaluces o fueran de donde fueran, de Claradón, o fueran donde fueran, si alguien escribía poemas de amor, no se escribía en galaico portugués. Y efectivamente tenemos cantares de amigo, ¿no?, el que se pone en boca de una mujer que canta su amor, cantares cantares se clasifican, ¿no? Cantares de amigo, porque se dice me voy amigo, es el verbo, el amante. Hay cantares que se ponen en boca de hombres y cantares, por ejemplo, que también de sacros, y los que escribe Alfonso XII para Santa María están escritos en galaico portugués, y fuera de lo que fuera, era así, no era una cosa que ni siquiera se discutiera. Durante muchos años no se estudió todo eso, pero por ejemplo Menéndez Pidal sí lo hizo, ese libro clásico que todavía se maneja, ¿no?, cuando se está estudiando, y son preciosísimos. El año pasado lo trabajamos en el Obradoiro, y fíjate tú, ¿no?, que una persona, uno que lo menciona, es Rivas, Manolo Rivas, que uno conoce en su libro sobre ese doctor que salvó su vida porque había nacido en Cuba. Como Cuba ya no era colonia, no terminaron matando, y él en un momento que llevan los presos políticos, ¿no?, hacia la isla, dice, de esa isla no sale nada bueno, por lo mal que los trataban, ¿no? Y dice, cómo no, de ahí salió uno de los poemas más hermosos de la Edad Media. Y por un lado, por el otro, por lo que leía, ¿no? Yo tengo prácticamente todos los libros de Manolo Rivas, así que mi amor por Galicia siempre se vio reforzado, ¿no?
la familia, por la cultura, por la parte de filología románica que yo había elegido. Y curiosamente fue un argentino que hizo todo un librote sobre estos poemas y lo publicó en Losada. ¿Te acuerdas cuando Losada era una editorial importante, ¿no? En Argentina? Y yo logré porque no se conocía mucho. Así que el año pasado le dimos con fuerza a los poemas de amor de los siglos estos que mencioné. Y por todo eso, por el amor dentro de la familia y por lo que había estudiado, bueno, cada vez me interesó más el tema y bueno, lo estudié. Pero ya te digo, fue por el lado de la filología. Mi profesor de lingüística románica fue Armin Schleswig, Chela, fueron... un austríaco que amaba muchísimo todo lo románico y que dominaba todo, hasta el romano, todas las lenguas románicas, pero que tenía un gran amor por la poesía galaico-portuguesa. Así que mira tú, fue ese mi camino para llegar al patronato. Y bueno, Calvilla en ese momento pensó que podía hacerme cargo, me hice cargo y seguí. Ahora lo hacemos en doble modalidad, porque viste, hay mucha gente que vive lejos, que es mayor, que tiene problemas para desplazarse. Entonces, yo hablo con mis compañeros de Obradoiro, porque son todos muy activos acá en el patronato, pero al mismo tiempo por Zoom se conectan y hablo también hacia la computadora, ¿no? Y entonces seguimos desarrollando este año el tema ya es siglo pre-renacimiento, y ahora vamos a hablar, sin más remedio, ¿no? de los reyes católicos, porque claro, su influencia y su actitud hacia Galicia fue dura, sobre todo la reina. Querida Chela, o tempo é ouro na radio máis, pero siga comentando, que estamos moi entretenidos coa conversa que nos estás facendo, Chela. Bueno, gracias. Gracias. Hai que hacer unha pausa, ¿verdad? Bueno, pois o noso agradecemento, as nosas felicitacións primeiro por esa Vieira de Prata, verdad? E despois que sigas con ese traballo tan estupendo, tan bonito e que tanto nos acerca a nosa terra. Graciñas, Chela, un abrazo a Lito e ti recibo o cariño de sempre en Galicia, Moitas gracias. Bueno, moitísimas grazas, sempre adiante, que temos moito porque seguir defendiendo a nosa cultura. Muchísimas gracias. E a cuidar esa tos, ese catarro ou esa gripe. Gracias, Cheliña. Gracias. Sementarei, loguiño de clarear, en tanto no pobo medre un meniño, un bello e un cantar. Sementarei, loguiño de clarear, en tanto no pobo medre un meniño, un bello e un cantar. Un meniño revoldeiro que fale na lingua vai, que suba os vexederos a froita verde roubou. Sementarei, loguiño de clarear, en tanto no pobo medre un meniño, un bello e un cantar. Sementarei, loguiño
pobo medre, un meniño, un vello e un cantor. Un vello que dé consellos, un rostro de fume pan, que conte contos os nenos do pouco e do paspallón. Sementarei, loguinho de clarear, en tanto no pobo medre, un meniño, un vello e un cantor. Sementarei, loguinho de clarear, en tanto no pobo medre, un meniño, un vello e un cantor. Un cantar de redención, un bello e novo cantar, que troque a desolación nun limpo e carborión. Sementarei, loguinho de clarear, en tanto no pobo medre, un meniño, un vello e un cantor. Sementarei, loguinho de clarear, en tanto no pobo medre, un meniño, un vello e un cantor. Loco deixaime morrer entre dous regos queimado, cando veñan os solpores dos homeses famiados. Sementarei, loguinho de clarear, en tanto no pobo medre, un meniño, un vello e un cantor. Sementarei, loguinho de clarear, en tanto no pobo medre, un meniño, un vello e un cantor. Bueno, vamos agora cas novas que nos veñen de Galicia, que hai unha que nos manda o querido amigo Monterroso de Besa, que nos acerca moito a este personaxe que lle se verá dedicado o Día das Letras das Artes Galegas. O Día das Artes Galegas. Sí, no ano 2026, contanoslo, Ana. A Real Academia Galega homenaxeará o vindeiro ano 2026 a este fotógrafo, decidiu homenaxear entón ao fotógrafo ourensá José Suárez, nado en Allariz en 1902. Segundo expresa a Real Academia, a elección débese aos seus numerosos méritos como ser considerado o fotógrafo galego máis internacional e tamén pola súa obra etnográfica e humanista. José Suárez estivo tamén relacionado co noso país, claro, co Uruguay. sí. Durante a Guerra Civil, en 1937, exiliouse en Argentina, pero a partir de 1950 pasou a vivir en Uruguai. Aquí estivo a cargo da libraría O Yelmo de Mambrino. Non sabía que había estado en Uruguai. Conocía a vida de José Suárez en Bos Aires como fotógrafo e tamén como director de cine, pero que estuvera vivindo en Uruguai sí, non o sabía. Porque tamén foi cineasta, además, claro, sí. Ademais de fotógrafo. De feito, a nota que nos enviou Monterroso está ilustrada cunha foto de José Suárez en Punta del Este xunto ao seu can Mambrino. En 1959 regresou a Galicia e colaborou con figuras como Luis Seoane, Núñez Búa, Lois Tobío e incluso fixo parte das ilustracións da Historia de Galicia de Otero Pedraio. Faleceu en A Guarda en 1974 e recentemente o Museo Reina Sofía de Madrid adquiriu 15 das súas obras para que formaran parte da súa colección permanente de fotografía. Ten razón Monterroso cando di que Suárez formou parte da Historia de Galicia de Otero Pedrallo, que publicou o noso Patronato da Cultura Galega, sí, verdad? Sí. El foi o que dou moitas estampas, por exemplo, do carro, dos hórreos, do traballo do galego na terra. Pois entonces felicitámonos tamén por parte que nos corresponde, verdad? Sí. Claro que sí. Bueno, que é iso da sentenza? Que pasou? Bueno, outra nova tamén enviada por Monterroso. Isto ten que ver cunha sentenza do Supremo Tribunal que dá a razón ao Concello de Santiago de Compostela na súa demanda contra a familia Franco pola posesión ilexítima dunhas estatuas pertencentes ao pórtico da Gloria da Catedral. Xa faláramos desto, falamos ¿no? Desto, porque isto leva xa varios sí, anos. Sí, claro que a demanda esta foi iniciada no ano 2017, así que imagínate ti que xa leva moitos anos. Contanos. Agora sí, deronlle o Tribunal Supremo doulle a razón
ao Concello de Santiago, que lle corresponde a propiedade desas estatuas que eran do Pórtico da Gloria e que a familia Franco as levara. Pasa unha cousa, Ana, o maestre Mateo desechou algunhas figuras cando fixo o Pórtico, porque non cabían. Entonces dúas desas son as figuras que Santiago quere retener, porque pertenecen á catedral. Pois o Concello mercara estas estatuas en 1948, pero foron usurpadas por Franco en 1954, que as levou para a súa residencia. A actual sentenza do tribunal determina que as estatuas deben ser devoltas ao Concello polos herdeiros de Franco que aínda as teñen no seu poder, apropiándose de bens públicos que non lle correspondían. A sentenza do Supremo que devolve as estatuas é, polo tanto, histórica, restablecendo a verdade do pasado e a reparación do presente. Claro que sí. A ver se volven, a ver se volven, porque xa levamos anos con isto, Sí, la verdad que sí. Vamos a ver que é iso do espírito castelao, Ana. Bueno, porque ti sabes, este ano foi nomeado Ano Castelao. Sí. No marco do Festival de Narración Oral Atlántica organizouse unha lectura das obras de Castelao que tivo lugar no Panteón de Galegos Ilustres. A lectura tivo unha duración de 9 horas ininterrompidas. A presidenta do Consello de Cultura Galega, Rosario Álvarez, dixo que aprendemos de Castelao en cada liña, mentres que a alcaldesa de Santiago, Goretti San Martín, lembrou que Compostela recoñeceu ao galeguista nomeando Daniel Castelao á estación intermodal recentemente inaugurada, que tamén acollerá próximamente unha exposición sobre Castelao. Ademais de distintas personalidades, numerosas institucións e público anónimo participaron desta lectura. Ti sabes que foi inaugurada hai ben pouco esa estación, é preciosa. O tema é que lle puxeron Daniel Castelao. É moito que dicía, tiña que ser Alfonso. Pero eu pareceme que se fora simplemente Castelao, estación Castelao. Sí, pode ser, pero tamén Daniel, ti sabes que... Sí, era conocido. Sí, e ademais gustaballe que le chamaran Daniel e os amigos chamabanlle Daniel. Sí. De maneira que tamén está ben Daniel Castelao. Sí, podía ser simplemente Castelao, pero non, o que che estaba comentando é que a estación que foi inaugurada días atrás en Santiago de Compostela está preciosa, é unha estación moi moderna. Tamén para trenes e tamén para autobuses. Sí. As dúas que antes tiñan as estacións separadas, claro. Unha de autobuses e outra de tren. Agora hai unha nova estación intermodal, por eso é intermodal, porque tanto para trenes como para buses, está preciosa, foi inaugurada hai uns días atrás. Bueno, pois xo dixo Ana todo, Ahora vamos á música. Triste o meu povo, triste o meu povo,
Este o meu Este o meu Amigos, moitas actividades do Patronato da Cultura Galega en este mes de xulio, verdad, Ana? Neste mes de xulio temos moitas actividades, o mes de Galicia. A primeira é xustamente no día de hoxe. Claro. Unha actividade que foi iniciada polo patronato e hoxe conta tamén coa participación da Federación de Sociedades Galegas. O día de hoxe, ás 11 da mañá, estaremos no Cemiterio Central, ao pé do cruceiro que está ali no Cemiterio Central, neste acto que se fai todos os anos o primeiro domingo de xullo, e que é a recordación aos galegos falecidos no Uruguai. Moi ben. De maneira que é unha data importante. Eu sei que o frío ás veces é complicado, pero aqueles que non estén enfermos, que estén abrigándose ben, que estén ben, por sorte hoxe parece que hai un pouco menos de frío, sí. Hai sol. Ben, así que soliño, sí. Estaremos ali todos aqueles que, pues, como digo, estén en condicións de ir, non? Recordad, ás 11 mañán hoxe no Cementerio Central, Exactamente. Que E máis, logo, Ana? bueno, para o mes de xullo temos a seguinte actividade é a presentación da obra de teatro nesta oportunidade en castelán, que é unha traducción e a adaptación de a Fiestra Valdeira de Rafael Dieste, polo tanto chamarémola La Ventana Vacía, La Ventana Abierta, porque está traducida a La Ventana Vacía. Esta presentación será o día 19, que é un sábado. A 7 da tarde, non? Sí, a 7 da tarde. Eu, personalmente, penso que podíamos facela ás 6 da tarde. Xa veremos o domingo que ven, pero porque vai moito frío, e como é sábado, penso que ao ser sábado pode ser un pouquiño máis cedo, un pouquiño máis temprano, porque a xente non é día de traballo, e podería facerse un pouquiño máis. Pero vámoslo deixar para decirlo de domingo, o non? Domingo que ven, sí. O que sí que vai a ser o día de o día sábado, é que hai que anotarse. Hai que anotarse, sí, por mor de que todo o mundo teña o seu asento garantizado. Así que hai que anotarse con Teresa. A primeira presentación vai ser o sábado 19 e logo a segunda o martes 22. Bueno. Para calquera dos 2 días teñen que anotarse. Teatro, entón, en castelán nesta oportunidade. Que ben está Ana, que máis hai? Temos as dúas actividades que quedan, pero xa para máis adiante, para completar o mes de xullo, dúas importantísimas actividades que son o día 25, o Día da Patria Galega, o Día de Galicia, 25 de xullo, e logo o domingo seguinte é a misa na catedral, a misa en galego na catedral. Así que esas serían xa as dúas actividades restantes para rematar o que é o mes de Galicia. O Día de Galicia e a misa na catedral. Claro que sí, como todos os anos. Que ben no mes de Galicia escoitar unha foliada. Hey!
Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, férulas y ortesis, miembro superior e inferior. Bergantiños tiene los técnicos más especializados para atenderlos en sus flamantes consultorios. Bergantiños, Chanay Joaquín de Salterain, teléfono 2400-2739. Hola, desde Cucha te queremos invitar a que formes parte de nuestra comunidad en YouTube. Cucha TV es nuestro canal de comunicación que te hará conocer de primera mano todas las novedades de tu compañía amiga. Suscríbete y hacé como miles de uruguayos que ya integran la gran familia de Cucha TV. Cucha, siempre iremos contigo. Vamos hoxe con o noso curruncho, pero antes adiantolle que durante estes días está se levando a cabo en Vimianzo un simulacro do asalto ao castelo de Vimianzo. Sí. Pero nós temos a historia. Vamos a por porque ela. esta é unha representación que se fai todos os anos. Sí, sí. Nesta data, fíxose onte sábado, sempre esta representación faise o primeiro sábado de xullo, porque foi xustamente un día 6 de xuño, 6, 7 de xullo, sí, que sucederon os feitos históricos. Entón, por eso faise a representación nesta data. Vamos a contar a xente. Pois os inicios do castelo de Vimianzo, que é precioso, Sí, o castelo sí, de Vimianzo é precioso. Vale a pena visitalo. Os inicios do castelo de Vimianzo remóntanse ao século XIII. A maior parte do tempo foi propiedade da familia Moscoso, originaria de Santiago de Compostela. Desde o castelo de Vimianzo gobernábase boa parte da Costa da Morte, tanto Camariñas, Elaxe como Cabana e tamén Muxía eran, naquel tempo, xurisdicción de Vimianzo. A situación, especialmente para o campesiñado, era moi difícil. Sofrían a fame, as epidemias e tamén aos señores feudais que abusaban do seu poder, roubando, apropiándose de fincas e incluso matando. Nese marco, ten lugar a Gran Guerra Irmandiña entre 1467 e 1469, un período de revoltas populares contra os abusos dos señores feudais en Galicia. Cansados destes abusos, o pobo levantouse en armas. Foron os chamados irmandiños. O núcleo central dos irmandiños estaba formado por labregos, pescadores e artesáns. Castelos e fortalezas foron derribados por toda Galicia. Algúns nobles foron mortos e outros fuxiron, como Pedro Álvarez de Soutomayor, que se refuxiou en Portugal. Pero finalmente os nobles uníronse e os irmandiños foron derrotados. Os nobles recuperaron as súas terras, aínda que só algúns dos castelos foron reconstruídos, e non recuperaron totalmente o seu poder. Como di o historiador Carlos Barros, a Galicia das fortalezas e da nobleza feudal deu paso á Galicia dos pazos e da fidalguía da aldea, propia do século XVI. Concretamente, en Vimianzo, a revolta tivo como obxectivo o castelo de San Roque, que era propiedade da familia Moscoso, que foi destruída polos irmandiños. Pero, como noutros casos, o castelo foi reconstruído e os Moscoso recuperaron a propiedade. Na actualidade, o castelo pertence á Deputación da Coruña, que o adquiriu en 1973. Está aberto ao público
e é sede de distintas actividades culturais. Aínda conserva partes do século XIII, son moi pouquiñas, pero aínda se conserva algo do castelo inicial do século XIII. Pero a maioría da construción corresponde aos séculos XIV e XV, cando foi reconstruído. E vale a pena visitalo como como di Ana, agora vamos ao que hai agora. Sí, hoxe en día celébrase ali un festival o primeiro sábado de xullo de cada ano, no que se recrea a revolta irmandiña, pero tamén, facendo un paralelismo, tentan amosar as injustizas do mundo moderno. A festa ten lugar no mesmo castelo de Vimianzo, verdad? Sí, faise ali unha representación teatral na que os asistentes poden participar na toma simbólica do castelo por parte dos irmandiños. Na representación aparecen personaxes como os soldados do señor feudal que defenden o castelo e, por outra banda, os labregos armados con forcadas e outros elementos do campo, xa que a base dos irmandiños eran labregos. Claro que sí. Pódese ouvir o grito de «Mira, moscoso, mira canta xente somos, isto é a revolta irmandiña». Hai este día unha ampla participación do público e colaboración dos veciños, amosando un sentimento de pertenza que fai deste festival un símbolo de Vimianzo. Gustoulles, verdad? A que sí, Mira, a mí pareceme precioso este tipo de representacións que se fan de distintos feitos, porque, por exemplo, en Catoira tamén fan todos os anos a representación de cando a xente do pobo de Catoira defendeu a seu pobo do desembarco dos vikingos. Claro que sí. E todos os anos faise tamén esa representación. E chegan os barcos dos vikingos a Catoira e saen as famosas torres de nas torres, sí, así. A mí pareceme precioso que se fagan estas cousas, e pareceme precioso tamén que se utilizan como tema histórico, verdad? Ademais de lembrar, de servir para lembrar o tema histórico, dar a coñecer os lugares tamén. Eu, cando fun hai uns anos ao castelo, a visitar o castelo de Vimianzo, justamente ese día, pero eso foi pura coincidencia, ese día estaba un grupo de teatro facendo unha obra no propio teatro. Entón aparecían polas ventanas das torres os actores, e ali había unha representación que non é esta da que estamos a falar hoxe, claro, non? Sí, sí. Outra, porque se utiliza para distintos actos culturais tamén o castelo. Pareceme precioso, non é solamente aí ese castelo e nada máis. Bueno, pasa tamén con Lucus Artur, con Lugo, con Lucus Augusti, sí. Renovan aquelas... En moitísimas partes de Galicia fanse este tipo de representacións históricas. A min encántame. Claro, ademais que chama moito polo turismo, verdad? Tamén, porque a xente, por exemplo, no teu caso, se non foro eso, non ibas a dime. A ver, non, foi casualidade. Eu iba ao castelo de Vimianzo, cando chego atópame cunha obra de teatro que estaba a piques de comenzar. Sentaches a vela. Por suposto, precioso ademais, nese ambiente, porque tamén o ambiente ten moito que ver co... Claro que sí. Precioso. Claro que sí. Pois usted se viaxa a Galicia, vaya a Vimianzo a ver o castelo, paselle como Ana. Capaz que ten sorte, hai unha obra de teatro. Agora sí, vamos a escoitar esta canción, Cara a Libertad, fuxen os ventos. Reclamamos por galegos os nacidos na lameira, os que na dorna lixeira arrincan peixe do mar. Os que non andan bien no xunque teñen ao progreso escravo, os que trunfan co arado a terra pra facer pan. Somos nós xente que leva un fachón na noite escura, xente que vai a procura da súa historia viral. De fame xorda na noite pecha perdidos, afogando a pena en viño sin lume pra nos quentar. Os locos acho longo pra xantar pan e touciño, co corpo morto do vino sempre do carro a tirar.
atrasados ignorantes, como sin lei ni meninos, os alquerros xovencinos, os caciques a zugar. Do fundo da nosa noite, da mora noite dos tempos, zoan hoxe novos ventos, os ventos da libertad. Homes de tempos perdidos, ti labrego, ti obreiro, tirandeiro, mariñeiro, poñeivos a camiñar. Somos noses, oi o nose, os donos do noso siño, abrindo un novo camiño na busca da libertad. La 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 la. Bueno, amigos, recordade que hoxe ás 11, se dentro dun anaquiño, vamos a estar todos aí no Cementerio Central para este homenaxe aos mortos. Sí, así é, ás 11 da mañá estaremos todos ali, ao pé do cruceiro no Cementerio Central. Se vostede pode, agora xa non fai frío, hai un soliño que empeza a brallar. Frío fai, pero frío hai que abrigarse ben. Pero ben se leva, ben se leva. Nos despedímonos, volvemos o domingo ás 9 de mañán, como sempre, aquí en Sempre en Galicia, CX12 Radio Oriental, a radio máis galega do dial uruguayo. Hasta o domingo, amigos. Hasta o domingo. Sempre en Galicia, fina a súa audición de hoxe e voltará o domingo ás 9 da mañán para traervos verbas e cantigas. Saúde e terra.